Pero debo explicarles que a velocidade e tamén o nivel de afectación polo virus que circula neste momento estáse a traducir en cifras de contagio inéditas, como ocorre o noso arredor. E iso obríganos tamén en Galicia a elevar o nivel máximo de protección para reducir a porcentaxe de ocupación por patología COVID nos hospitais, para reducir a porcentaxe de ocupación por patología COVID nas unidades de cuidados intensivos e para tentar salvar todas as vidas que se poidan. Porque, lamentablemente, 1.622 mortes xa se produciron a data de hoxe. Porque as vacinas que recibimos son por agora moi poucas, insuficientes, sin dúbida, para procurar unha inmunidade aceptable. Por tanto, os instrumentos que temos para loitar contra o virus nesta onda son por agora os mesmos que tivemos nas dúas anteriores. Ao longo das últimas semanas saben que viñemos incrementando restriccións gradualmente, con máis ou menor intensidade en función da incidencia objetiva dos datos en cada territorio. A incidencia siga a ser preocupante e, en consecuencia, a resposta dos expertos é coincidente coa resposta do goberno fan falla máis medidas. Acabamos de decidirlas na reunión que mantivemos esta mañá e paso a comentarlas. Aclaro xa, en primer lugar, que as restricións que lle traslado son para toda Galicia, é dicir, para os 313 concellos que conforman o territorio da comunidade autónoma. Entendemos, pois, que toda a comunidade debe moverse no nivel de restricción máxima porque é preciso limitar ao mínimo as interaccións, as relacións sociais e a mobilidade, e porque todas as áreas sanitarias están a soportar unha presión importante e é necesario reducila. E iso implica a todos os galegos, a todas as galegas, a todos os concellos. Durante canto tempo? Pensamos que, como mínimo, durante tres semanas. Na medianoita do martes 26 ao mércores 27 de xaneiro, ata medianoite do martes 16 ao mércores 17 de febreiro. Con carácter xeral as interaccións sociais quedan limitadas a convivintes. No traballo e eh, no cuidado do maior, evidentemente isto non será posible, pero sempre que sexa posible, as interaccións sociais serán exclusivamente dentro do grupo familiar de convivencia. En segundo lugar, a movilidade redúcese o propio Concello. Agás, lóxicamente, cando non quede máis remedio, como é ir a traballar, ir a un centro sanitario ou ir a un centro docente. En terceiro lugar, o toque de queda se mantén no máximo que autoriza o Goberno Central. Non temos capacidade, pois, para reducir o toque de queda ata as 20 horas e, lamentablemente, o toque de queda seguirá sendo como manda o Goberno Central a partir das 22 horas. As actividades esenciais que quedan permitidas son as seguintes. A sanidade, a educación, o cuidado dos maiores e menores, o traballo e o comercio cos condicionantes que de seguido paso a comentarlle en relación ao comercio. No caso da sanidade, seguen interrumpidas as visitas aos enfermos. Hagas nos casos en que o precisen por razóns de dependencia. No caso de educación, as universidades non reanudarán as súas clases ata o día 8 de febreiro. Todas as tres. As clases que comenzarán todas o 8 de febreiro durante a primeira semana serán online exclusivamente, é dicir, por videoconferencia. As clases telemáticas para os universitarios, cando menos, serán ata que pase o 17 de febreiro, é dicir, a volta do entroido. Por tanto, ata 8 de febreiro non haberá clases nas universidades. Dende o día 8 ou 17 de febreiro serán telemáticas e a partir do 17 de febreiro intentaremos retomalas presenciais. En canto ao comercio, seguirá funcionando como é habitual o comercio esencial, é dicir, supermercados, farmacias, talleres de vehículos, etc. En canto ao comercio non esencial, permanecerá aberto ata as 16 horas exclusivamente. No ánimo de que os se recollan canto antes nas súas casas. Os centros comerciais pecharán todos os fines de semana. Igualmente, o peche da hostelería será total. A gas para a recollida e a domicilio e para comedores no ámbito laboral. A práctica deportiva quedará restringida o deporte individual o aire libre e exclusivamente no propio Concello. A consecuencia disto, se produce o peche de signaxios e outros establecementos interiores para a práctica do deporte. Será obrigatorio o uso de máscara sempre, tamén para correr nas rúas, o mesmo que se poda garantizar os 2 metros. Da igual. Se alguén quere correr nas rúas, o único límite é elevar a máscara. Xa, lamentablemente, non vale eh, a distancia de 2 metros. A máscara será obligatoria en todos os deportes individuais o aire libre que é o lugar onde se pode facer deporte individual. Mantén, eixo así, como excepción, actividades vinculadas a competicións federadas de carácter nacional e internacional. Eh, sigue pechada a competición autonómica, como xa dicimos hai unha semana, queda suspendida polo, como mínimo as tres próximas semanas. Péchanse todos os centros sociais e semellantes como clubs de xubilados ou fogares da terceira idade. É dicir, no ámbito dos maiores só permanecerán abertas as residencias da terceira idade e os centros de día. O club de xubilados ou similares queda pechado. Se suspende tamén a actividade de museos, bibliotecas ou calquer outro establecemento cultural ou de espectáculos. Estas son as decisións que acabamos de adoptar e as decisións que acabo de transmitirles, que, na opinión dos expertos, deberíamos de contar con dous instrumentos máis para o que solicitamos a implicación do Goberno Central. O primeiro é o toque de queda. O toque de queda debería ser máis flexible e poder adaptarse á situación epidemiológica de cada comunidade. A segunda cuestión, despois do toque de queda, que lamentamos non ter instrumento para implementala, é a ser capaces de alcanzar un consenso nacional para limitar tamén as interaccións nos centros laborais. Un punto de partida pode ser que ali onde foi posible tras o confinamento de marzo se aplique tamén agora. Pero entendemos que unha medida deste calado que afecta a empresas que operan a nivel global debe de orientarse de maneira coordinada por todo o Estado. E así o solicitamos. Pido, por tanto, colaboración aos emprendedores para que, dende xa, aposten polo teletraballo. Na xunta, Aplicaremos incluso con máis énfase que todo agora o teletraballo por considerar que é unha medida que disminuye a mobilidade, que disminuye a interacción social e, en consecuencia, a capacidade de contagio.